pois agora sí que damos formalmente a benvida a unha nova homenaxe nacional ás vítimas da represión franquista. 89 anos despois, seguimos reclamando a xustiza, a verdade, a reparación, para que non haxa garantías de repetición. Agradecemos primeiramente a Gaitas pola Memoria que ano tras ano nos veñen aquí incondicionalmente, incansablemente. Moitas grazas. Un aplauso. Vou ser moi breve. Antes de nada, tamén dous avisos. A Comisión 27 de setembro, polos asasinados o 27 de setembro de 1975, vai por a venda uns libros, creo que o prezo de 10 euros, entón creo que teñen un postiño por aí, infórmanme diso. Tamén comentar que o colectivo republicano de Redondela, ao final do acto, vai repartir unhas follas voandeiras para unha protesta que se vai realizar na praia de Cesantes o próximo fin de semana, creo que é o 27, pola celebración do Festival Sin Sal aquí na illa de San Simón. Entón convidamos a toda a xente a que participe nesa protesta. E hoxe estamos aquí para, outro ano máis, homenaxear a todas as persoas que sufriron prisión nesta illa, na Illa da Memoria, e un ano máis pedimos un plan de usos para esta illa, un plan de usos que veña, sobre todo, atendido pola demanda que realizamos xa o ano pasado, xa hai un ano, para converter esta illa nun espazo de memoria por lei, segundo a lei de memoria histórica democrática, a lei estatal. Esperemos que esos anuncios que ouvimos a principios de ano, de que para o mes de agosto se podería resolver pois esa aprobación que protexa a San Simón de calquera tropelía que se poida cometer aquí, de seguir facendo desta illa un parque de atraccións, pois chegue canto antes esa aprobación. Entón, isto tamén queremos que serva como esa reivindicación para que o Estado o faga canto antes. Hoxe é un día importante porque nos xuntamos aquí 30 asociacións de todo o país, aparte de tamén os incondicionais xa nos últimos anos, membros de la Comuna de Presos del Franquismo, que veñen tamén de todo o Estado para celebrar aquí este día. E hoxe lembrámonos non só dos usos de San Simón, senón que é un día para a reflexión sobre todo o que está acontecendo no mundo. Palestina, non a guerra. Viva Palestina libre. Lembrámonos, Palestina vencerá. Lembrámonos tamén de non só de todo o que aquí aconteceu, de todas as vítimas da represión, senón de que precisamente porque a nosa memoria nunca tivo a atención que debeu ter por parte das administracións, a nosa memoria foi renegada e negada. Supón que hoxe en día todos estes movimentos fascistas, neofascistas, a ultradereita
teñamos que combatelos tamén desde a memoria. Temos que reflexionar sobre iso e acordármonos hoxe especialmente das efemérides. Non só hai 50 anos que morreu o dictador, evidentemente son 50 anos en Franco, pero tamén hai 50 anos que no mes de agosto asasinaron a Moncho Reboiras, tamén hai 50 anos que o 27 de setembro de 1975 Humberto Baena e Sánchez Bravo, os dous vigueses, foron os últimos asasinados pola ditadura franquista nos cárceles franquistas. E tamén nos lembramos de Castelao, que hai 75 anos morreu no exilio sen poder regresar a unha Galiza democrática, a unha Galiza libre. E con todo isto comezamos este acto e ímolo comezar con unha nota musical con Alba Costas, Miguel Soto e Guille Pérez. Grazas. Hola. Bueno, mentres Miguel e este Miguel, mentres se preparan, aproveito que temos hoxe este altavoz aquí a nosa disposición para un pouco o que dixo Matías. Queremos volver a repetilo por Reboiras, por Chiqui, por Baena, por Bravo, por todas as persoas que están a morrer e a sufrir os destrozos da guerra na Palestina. Vai por eles este tema de Fuxan os ventos. Dádenos un segundiño, cousas do directo, vale? Este clima, organizar cosas, el libro súper arriesgado. Hay carpas siempre. ¿Hay? Hay carpas. Ya, Pero aquí por no hay. eso. Bueno, pero podían haber tenido unas pequeñas. Es que es una pena, porque primero los aparatos, los instrumentos, Sí. pero luego si llueve la gente no puede estar aquí así, que te cayó mucho agua. Vale, tedes que perdoar, pero a choiva é necesaria, pero tamén causa estragos. Creemos que se estropeou a PDI. Dános un segundiño que vamos a instalar un micrófono a ver se resolvemos, vale? Voy a hacer probado. Ha debido de ser ahora, porque dice que se ha mojado.
tumba a miña noite. Si choran os meus ollos o teu pranto, si os nosos soños son iguales, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, e tendo semellantes esas feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Por enriba de todas las fronteras, por enriba de muros e valados, si os nosos soños son iguales, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, e tendo semellantes esas feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Como temo la patria, como aloitamos, a miña man chegou e man de irmão, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, e tendo semellantes esas feridas, como un irmão che falo, como un irmão che falo. Se sente, se empobrece, se sufre, se injustiza, se cheo de rabexa cierra la cobiza do teu peito can. Para ti, chea de forza, vai miña mao, irmá. Muchas gracias. Bueno, dinos, Matías, que toquemos ahora dúas, así que vamos co seguinte tema. Vamos con tema de Aute, un dos máis coñecidos, que seguro que sabes cuál é. Vamos con Al Alba. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que lloran como amenazas, dicen que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, ay amor mío, al alba, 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 al alba.
tuvimos se esconden en las cloacas, comen las últimas flores. Parece que adivinaran que el día que se avecina viene con hambre atrasada. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, ay amor mío, al alba, al alba, al alba, fuerte, al alba, al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, mientras el silencio se avanza. Maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, ay amor mío, al alba. Moitísimas grazas a Alba Costas, Miguel Soto, Guille Pérez. Imos agora coas intervencións. Connosco temos a Xurxo Allán, arqueólogo, investigador, unha das voces máis brillantes da recuperación da memoria hoxe en día. El acompáñanos e preparou unha intervención intitulada Tsunamis neofeixistas e illas de memoria. Grazas, Xurxo. Hola, bons días a todos e a todas. Non viñemos a loitar contra os elementos, non? Viñemos a loitar contra o esquecemento, co mellor exército que podemos ter, que é este exército popular da memoria, do que todos e todas facedes parte. Moitísimas grazas tamén aos músicos, a eses gaiteiros e gaiteras pola memoria. A semana pasada estive en Asturias cun arqueólogo, antropólogo asturiano, Andrés Menéndez, ensinoume fotografías da guerra de Marrocos nos anos 20, na cal había soldados, unha guerra colonial, obviamente, e había soldados galegos, asturianos, que levaban a súa gaita, e que houve auténticas regueifas e virindos das trincheiras, dun lado os amasig, os bereberes, os rifeños cos súas gaitas, e do outro lado os galegos, os asturianos, non? Que bonito sería que os conflitos se dirimisen únicamente a través da música, non? Para min, pois, estes milicianos e milicianas da cultura, a verdade é que fan destes actos algo realmente emotivo. Moitísimas grazas. Bueno, quero agradecer ás organizadoras contar cun arqueólogo, non? A diferenza do que pensa moita xente, a arqueoloxía non fala do pasado, fala do futuro, e eu son dos que penso que o futuro está nas nosas ruínas. Escribín un pequeno texto que será partillado a través da organización a todas as asociacións, a estes irmandiños e irmandiñas da memoria, que vou ler aquí e vou rematar cun poema da miña ben querida Olga Novo. Tsunamis neofeixistas e illas de memoria. El despertar marítimo,
Chego a San Simón procedente de outra illa do país, concretamente da Casa da Memoria de Xullán, Bóveda, Lugo, terra de Lemos, sede da asociación que ten un nome precioso que é A Memoria é Náufraga. Nesa terra de Bóveda a xente viu o mar en La Habana e Bos Aires. Resulta fermoso pensar esa casa como unha illa, como tantas outras que agroman polo país sementando memoria, moitas delas presentes aquí hoxe. Son illas de resistencia como tamén foron os mariñeiros anarquistas galegos que fuxiron por mar e loitaron no Monte Haya, en Donosti, a 1000 metros de altitude, calzando as súas catiuscas de ir ao bacallao. Eses militantes del despertar marítimo acabaron formando dous batallóns da CNT no exército de Euskadi, o batallón Celta e o batallón Bakunin, ambos os dous ben estudados polo historiador marinense Sergio Balchada. Estes milicianos converteron o monte de San Pedro en Amurrio, en Araba, nunha illa de resistencia armada ao feixismo, enclave que tiven a honra de escavar cando Josu Santa Marina Otaola hai xa uns anos desde a Universidade do País Vasco. Tamén foron illas da memoria e resistencias chabolas construídas polas mulleres dos presos en Cuelgamuros. Ali, con Luis Antonio Ruiz Casero, que vende presentar un libro maravilloso sobre a historia de Carabanchel, unha cadea que xa non existe, que é o símbolo meirande da impunidade do franquismo neste país, pois demostramos documentalmente o emprego de man de obra escrava republicana entre 1943 e 1950 e mesmo o traballo de cuadrillas de canteiros galego-portugueses construindo el Valle de los Caídos que conspiraban contra o regime empregando o latín dos arxinas, a súa lingua gremial. Como dicía, as mulleres erguían cabanotes na serra para estar en perto dos seus homes, que traballaban 12-14 horas diarias con mestos da silicose. Nunha desas choupanas, nunha noite de invernía treboada, en 1948, unha muller do Carballiño, Erundina Barco, deu a luz unha filla, María Jesús Barros Barco. Axudoulle a cortar o cordón umbilical do seu fillo pequeno. En 2021, cando fomos a procura das ruínas do cabanote a Cuelgamuros, con María Jesús, pois non dimos atopado ese cabanote. Mas con retranca galega, María Jesús díxonos: perseverade que inda vedes atopar o cordón umbilical da miña mãe. E por iso estamos aquí, cruzando esa barra de area, ese cordón umbilical que desde cesantes nos liga á Illa da Memoria. Un cordón que debemos amarrar desde a historiografía, arqueoloxía, antropoloxía e todas as humanidades xuntas, canda o activismo e a militancia na memoria democrática. Compre un novo despertar marítimo a escala de todo o país. Aquí el barco da memoria. Nas enciclopedias aparece un xenérico La Coruña como lugar de nacemento do esnaquizado general africanista que ouveara no Paraninfo da Universidade de Salamanca diante de Miguel de Unamuno: viva la muerte, muera la inteligencia. O que non sabe a xente do común é que o ínclito Millán Astray nacera de xeito occidental na parroquia de Cespón, no fondo da Bahía de Viluso, en Boiro. Durante a Guerra Civil, viñera de visita unhas cantas veces para ocupar o chalé dos Baltar, caste de médicos represaliados e exiliados na Argentina, como sabedes, e que foi sede do corpo de garda do campo de concentración de Rianxo. O fundador da Lexión gostaba de navegar entre o Castelo da Lúa e os castros de Neixón e guindar codelas de pan os nenos que se mergullaban seguindo o séquito como arroases esfameados. No ano 2006 chegou aquel recanto do Mar da Arousa outra embarcación, esta ben diferente, tras a retirada da balea podre do fraguismo. Refírome ao barco da memoria. Aquela fermosa iniciativa levou o noso equipo arqueolóxico a seguir a senda de Jesús Costa e Jesús Santos e debruzarnos sobre o traumático pasado recente desta zona de Galiza mentres debullábamos niveis estratigráficos da Idade do Ferro de hai 2500 anos no Castro Grande de Nixón, en Cespón, en Boiro. Ali fomos testemunhas da destrucción en tempo real, en 2007, dos restos do campo de concentración de Rianxo. Un elemento máis na rede da que tamén fixo parte, obviamente, esta colonia penitenciaria de San Simón. Desde aquela, aprendimos moitas cousas a partir do estudo das ruínas, da materialidade, das paisaxes soterradas baixo terra. Comprendimos a relación estreita entre cadea de produción, fordismo e fascismo, como sinalara xa o teórico marxista italiano Antonio Gramsci. Entre capital, plutocracia, oligarquía, represión, camiños de ferro, fábricas de salgado, conserveiras, aserradoiros, conventos e mosteiros. Descubrimos que enxeñeiros deseñaron o coñecido como Barracón Galicia, o módulo base do sistema concentracionario franquista que se ideou aquí en Galicia no ano 37 e que perdurou na posguerra nos campos de redención de penas, nos campos de concentración e nos barracós dos presos políticos que ergueron en Coros, Canles e poboados da colonización agraria. Desenmascaramos a lógica deshumanizadora que procuraba a humillación do inimigo político da ante España,
corpos de homes estrados en piletas de conserveiras, cadáveres de homes afogados nas rías, cadáveres de homes deitados nas cunetas. Pero tamén descubrimos a solidaridade e o heroísmo desas mulleres e outras madriñas de guerra que se significaron e axudaron as vítimas. E todas esas investigacións voaron por aí fora. Foi un argentino de Rosario, Gonzalo Compán, o primeiro que reclamou o estudo arqueolóxico dos campos de concentración galegos en 2010. Hoxe, doutor en Alemanha e un dos máximos especialistas nos lager alemáns. O madrileño Pedro Fermín defendeu a súa tese de doutoramento na Universidade Brasileira de Pelotas, onde levou a cabo todo un estudo comparativo das políticas concentracionarias do franquismo en Galicia e da ditadura militar brasileira. O seu estudo etnoarqueolóxico sobre os campos de concentración de Muros é de consulta obrigada para todo aquil que queira chegarse a esta realidade histórica. Isto está publicado en revistas brasileiras. Son dos autores, dos exemplos dentro dun mar de pesquisa que situou desde décadas a Galicia no top da investigación e da recuperación da memoria histórica. Entón, como é posible logo que este proceso non fose acompañado pola promoción dunha política pública de memoria? Como é posible que o barco da memoria non saíse de porto nunca máis? Como é posible que a illa da memoria pasase a ser a illa do pensamento e hoxe día sexa un remedo do náutico do Grove con bachatas de por medio? Como é posible que estea chantado no goberno galego o revisionismo, o negacionismo e o neofascismo? 26 litros de gasolina. No comezo do filme A Sociedade da Neve, dirixida por Juan Antonio Bayona, unha voz en off avisa: se queres esculcar no pasado, debes de saber que o pasado é o que máis muda. Ou como sinalaba a novelista Tatiana Tolstoya, co gallo das purgas stalinistas, na antiga URSS, o pasado é impredecible. Beleites, deputados fascistas negando a realidade dos campos de concentración franquistas en sede parlamentaria. Deputados fascistas defendendo en Europa que Cuelgamuros era un monumento á reconciliación entre españois. Conselleiros da Xunta negando que teña morto ninguén na illa de San Simón entre 1936 e 1943. O bello mestre francés Louis Febvre falaba dos combates pola historia, aos que se referiu aquí antes, a bufé que estamos en tempos de guerra cultural e historiográfica. Por iso, revisitar San Simón é tarefa obrigada para especialistas e cidadáns, para artistas e documentalistas, para docentes e monitores del ICER. San Simón é un lugar de memoria de acordo co artigo 49 da Lei 20/2022 de Memoria Democrática. E así é porque a propia documentación franquista o corrobora. O que fixeron aquí os perpetradores, que teñen nome e apelido, sitúa a San Simón na tríada capitalina da represión feixista na Península Ibérica, canda outros dous lugares que eu coñezo ben: o campo de concentración de Castuera en Badaxoz e o cárcere de mulleres de Saturrarán en Mutrico, en Guipúzcoa. Castuera partilla con San Simón ser en un espazo de clasificación e exterminio, partillan as inhumanas condicións de vida impostas polos seus directores e que levaron a tomar medidas as propias autoridades sublevadas polas malas condicións de higiene e de sanidade dos presos. Partillan tamén as sacas nocturnas, os fusilamentos e a corrupción xeralizada. En Castuera excavamos por vez primeira latrinas dos presos, onde eran humillados á vista de todos e mesmo apuntados con a ametralladora polos guardiáns. Ese cheiro a merda e a miseria non desaparece co paso do tempo. Os restos do campo de Castuera salváronse grazas á sociedade civil, a ese exército popular extremeño, a movilización social que levou ao Parlamento Autonómico a declarar este lugar ben de interés cultural en oposición aos intereses do aristócrata propietario dos terreos, un marqués que vivía en Madrid e que recibe subvencións da Unión Europea para plantar paneis solares, non? Sempre cara al sol, non? Pola súa vez, Saturrarán é un catálogo aberrante de atentados contra a dignidade e os dereitos das mulleres, crimes cometidos por monxas católicas en piedade. Un antigo balneario foi reconvertido en centro de reeducación de roxas, de vermellas. Hoxe en día, un parquín de acceso á praia ocupa o solar dese lugar de memoria. A miña alumna Gracia Lizaso Manterola fixera un traballo extraordinario sobre aquel centro de tortura premiado pola Universidade Vasca en 2017. Un goberno vasco que dispón de oficina de atención ás vítimas do terror, entendido o terror desde 1936, do Instituto Gogora en euskera significa recordar, dunha comisión de dereitos humanos, dunha liña de subvencións propias a proxectos de investigación sobre a memoria democrática, etc. Estamos falando de Europa, non estamos falando deste terceiro mundo no que estamos instalados grazas ao noso goberno. Neste contexto tan desigual, San Simón e todos os lugares de memoria do 36 en Galicia deben visibilizar, publicitar, publicar, diseminar, divulgar a verdade. Aquilo que alicerza un relato científico vertido en traballos referenciais como de Juan Carlos Abad Gallego, o de Antonio Caeiro, Juan González e Clara María de Sá. Investigacións que recollen as falcatruadas de seres ignominiosos como o director da prisión Fernando Lago Búa, o médico forense Francisco Bustelo, o tenente da Guardia Civil Francisco Rodríguez
e o malnacido Padre Nieto. Pesquisas que dan a coñecer a queixa do alcalde fascista de Vigo en 1941, Luis Suárez Llanos Menacho, farto de ter que enterrar os presos no seu concello e cheo de ter que pagar os gastos de desplazamento dos cadáveres. De entre eses costes estaban os 26 litros de gasolina diarios. Novamente atopamos aquí a maximización de beneficios e a minimización de custes. Aínda lle proían ao alcalde de Vigo eses 26 litros de gasolina. E iso o que vale un home? Esta sentalla foi a responsable da morte de máis de 500 presos e de ter convertido a illa e o buque cárcere anexo nun auténtico pesadelo para milleiros de republicanos. A illa da fantasía. No arquipélago da historia global da humanidade hai illas que se remolan como metáforas da liberdade e pola contra hai outras ínsulas que fican no imaginario como lugares vencellados á distopía do terror. Grazas ao africanista e colega catalán Gustavo Nerín coñecemos as tribulacións da illa de Annobón, colonia española no Océano Atlántico que pertence hoxe en día a Guinea Ecuatorial. A recén nada, a Segunda República Española enviou aló ao cabo da Guarda Civil, Restituto Castilla, que en 1931-1932 quiso instaurar o socialismo utópico e rematou como un tirano liliputense ao xeito do que faría Trujillo noutra illa do Caribe. Annobón, así batizada polos portugueses ao ser descoberta, entre aspas, nun feliz aninovo, convertérase nunha colonia penitenciaria. Este Sancho Panza foi detido e alonxado da súa particular ínsula barataria. Nas terras amazónicas do Pará, ao norte do Brasil, o goberno que facía gala de orden e progreso confinou en campos de concentración os compatriotas de orixe xaponesa entre 1942 e 1945. Este atentado contra a Constitución brasileira e os dereitos humanos levou á creación dunha cidade-illa no río Acará. Nesta vila palafítica de Tomé Azul, rodeada de auga, as forzas armadas, estaba prohibida a chegada de correspondencia, a realización de reunións, o uso da lingua matricial nipona. O único barco de acceso á illa era controlado polo Estado. A confiscación de bens ás familias de orixe japonesa deu paso á enfermidade e á fame. Como nos comenta a antropóloga brasileira Marcia Hattori, afincada no Instituto de Ciencias do Patrimonio en Compostela e experta na necropolítica das dictaduras brasileiras, únicamente foi o ano pasado cando unha secretaria de Estado de segundo nivel do goberno de Lula pediu desculpas públicamente en nome do Estado por aquel oprobio. Uns centos de kilómetros cara a oeste, a beira do río Tapajós, afluente do Amazonas, o multimillonario Henry Ford decidira construir unha cidade yanqui no medio da xungla, a que chamou Forlandia, nos anos 20 do século XX. O magnate de Detroit procuraba eliminar intermediarios e quería facerse coa borraxa, co caucho das seringueiras para elaborar os neumáticos dos seus carros Forte. A política extractivista depredadora deste Trump do primeiro terzo do século XX levou a unha revolta da poboación traballadora indígena que se coñeceu como motín dos quebrapanelas, no? os que rachaban os potes, no? as olas cerámicas. No? En 1931, e que berraba esta revolta como lema mobilizador abaixo os espinofres, abaixo as espinacas. Era a época de Popeye, non? Ford impuso o modo de vida estadounidense, a súa dieta, as súas normas higienistas e racistas, e prohibiu como bo calvinista os praceres mundanos. Pero velaí como se fixo realidade o aserto Foucaultiano. Onde hai poder, hai resistencia. Os traballadores crearon un mundo paralelo fora da concepción fordiana, un lugar onde se podía consumir alcohol e alternar con mulleres, un espazo de liberdade que viña sendo unha insua no cauce do río Tapajós. Aquel lugar corría co nome de Illa da Fantasía e foi destruído polo exército brasileiro tras a represión da revolta dos quebrapanelas. O pobo galego debruzado sobre o Atlántico coñece ben a historia mítica de illas desertas e paraísos terrenais da man do sincrético Santo Amaro ou do San Brandán. Santo Amaro, patrón noso en Lisboa, reivindicado nos últimos anos polos inesgotáveis Surso Souto e Carlos Callón. A illa de San Simón así era vista en certa medida polos nosos trovadores medievais como un paraíso na terra, como unha illa da fantasía. De seguro que tamén habían así moitos dos intelectuais engaiolados doblemente nela entre 1936 e 1943. Hoxe en día o tsunami neofeixista coloca a extinta illa da memoria nun punto de non retorno. Aristora, o home máis poderoso do mundo, revitaliza a illa cárcere de Alcatraz e deseña o complexo concentracionario de Alligator, Alcatraz, nas Gándaras e humedais de Florida como aviso a navegantes rodeados de caimáns. Irmandiños e irmandiñas da memoria, nunca tanta falta fixo esta loita nosa para lembrar que o diaño estivo aquí, para vencer a banalidade do mal e recuperar a dignidade desta nosa galega illa da fantasía, símbolo da liberdade e lugar de memoria. Como ten dito o ben querido historiador Eliseo Fernández, a quen tanto lle debemos todos e todas as que nos dedicamos a estas cousas, Arquiveiro en Ferrol tamén, un lugar de memoria é, ao cabo, un espazo onde lembrar o que pasou nun lugar, normalmente un feito represivo e todo o que deixou de pasar.
as vidas que se perderon, as esperanzas que morreron e os soños que se truncaron. E así vou rematar coa leitura dun poema A ciencia sindical do amor, porque este creo que é un acto de amor, que é un poema inédito del Ganovo que aparece nesta publicación que acabamos de sacar en edicións positivas. Un libro tamén que reivindica unha destas illas de memoria desta nosa Galiza, neste caso do interior, que é a aldea abandonada de Repil, nas terras de Lemos. E remato, Olga estaría encantada de estar aquí, non pode, por motivos familiares, pero bueno, de parte dela vai esta maravilla que é a ciencia sindical do amor, que comeza con dúas citas. Yo creí que en este pueblo pequeño no había asesinos, Luis Pimentel. E a outra cita é dun home moi ligado tamén a esta illa que Claudio Rodríguez Fer, beleza ou barbarie. Eu pensaba que neste pequeno lugar todos depositaban unha semente nun rego con fe na bioloxía, e abrían a porta do cortello e del saía un minotauro atravesando un labirinto estructuralista para mamar nunha vaca chamada Paloma Careta Pinta, no mito, en fin, no rito. Eu pensaba que o seu analfabetismo lles impedía ler a maravilla, pero tamén o mal, e que a única consigna era soñar co pan centeo, coa cunca de castañas, co sexo tras dun silveiro afiliados á ciencia sindical do amor, como único xesto político e poético. Eu pensaba que a única historia do meu pequeno lugar era un arado romano tirado por unha parella de bois en latín vulgar, que unha muller paría tras de parir e ás veces morría e viñan enterrala ao poema onde se perde o seu nome, a súa memoria, o seu mundo umbilical atado ao nada. Eu pensaba que o carro transportaba o tempo denso dunha tribo que pagaba en palla e pecado o imposto de Deus, que asumía a fame como un mandato e aceptaba que o Estado lle raptase os fillos na flor da mocedad para facer os homes, para facer os bárbaros, cun fusil das maus afeitas a facer subiotes de xunco. Porque ou música ou violencia, ou beleza ou barbarie, burocracia ou vida, ou amor ou morte, cun fusil das maus afeitas a facer subiotes de xunco. Eu pensaba que no meu pequeno lugar eu fora a primeira en escribir nunha parede con xiz unha proclama anarquista, que era a única cujos osos son como as plumas das aves, ocos por dentro para poder voar, e que sobre o meu corpo nun se escribía o programa dun partido radical agrario futuro vanguardista que perderá mañá as eleccións porque cree non poder senón na arte e na materia sementada que rebenta como unha bomba de palitroques e inteligencia. Eu non imaginaba que arrastraran carretóns de libros e cartabóns e mapas onde non figura esta pequena aldea e que por culpa dun globo terráqueo mereceron presidio e morte. Non imaginaba que aquí neste minifundio ao final da historia se libraran batallas cun armamento lingüístico cheo da peor prosa e que pistola en man había mans que empuñaban unha pistola. Que o simpático señor da cantina entre un kilo de azúcar e outro de torrefacto podía ser un criminal. Que o simpático señor da cantina entre un kilo de azúcar e outro de torrefacto quería ser un criminal. Que a violencia se paseaba sen pudor entre as bolgoretas buscando homes fuxidos para libar o seu néctar puro. Que a inocencia pasaba a noite na caracocha dun castiñeiro, que o saber pasaba a noite no burato dunha mina de ferro do século II, que o amor fabricaba paredes dobres para que entre a troposfera e a estratosfera se ocultase un pai, un irmán, alguén perseguido que deixou as patacas a cocer na pota dunha albariza e foi acribillado a tiros un día de feira aquí onde poño os pés, e veo a Garda Civil coa gabardina do mozo morto pasear entre cabalos, ovellas e o pai do rapaz. Eu crin que neste lugar pequeno non fora a poesía amante dun guerrilleiro e que debaixo dos meus pés de nena cando lía na misa os santos evanxeos non había entre cuarcita e pedra gra os cráneos de varios homes a fibela fresca do seu cinto, o resto sentimental da última vez que un deles bicou a noiva no topónimo de Castroncelos. Eu crin, de verdade crin, que neste lugar pequeno o xuiz de paz comprendía o significado do monosílabo sagrado, que eu nunca tería que ir chorar dentro dunha metáfora no monte onde sí, toda a poesía é amante dun guerrilleiro, un enlace entre a intuición e o mundo, a consunción copulativa entre partidas de partisanos. Eu crin, de verdade crin, que ninguén era capaz de destruir un niño feito con diminutos paus e paciencia e cuspe de pasariño, e tamén, como a Luis Pimentel, pensaba que no meu pequeno lugar non había asasinos. Saúde República.
Ben, moitísimas grazas, Xusayán, por esta esclarecedora intervención. Volvemos con a actuación musical de Alba Costas, Miguel Soto e Guille Pérez. Bueno, fai bastante frío, o sea, aquí outros anos temos máis sorte, pero este ano está fresquillo. Vamos con un tema de SES que titulase Tempestades de Sal. Fai anos na miña casa, meus pais me decían que deste tema non se podía falar, porque, bueno, había certa represión, certa censura, non? Moito medo a falar destas cousas. Eu veño dunha familia tamén dun fusilado con 21 anos, dun agochado, 12 anos da súa vida, e meu abuelo que bueno, se salvou. E, bueno, na casa sempre estiveron estas historias moi presentes. E, bueno, vamos a botar o tema de Tempestades de Sal, que fala un pouquiño desas serpes e cans que nos queren calar. Vamos alá. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos, se anima a olvidar. Infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area, tinguido de brea que non limpa o mar. Coa esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mas aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. Cando as marcas se gravan a ferro e a dor e a xenreira non deixan sorrir, as penurias van alén da fame, falta identidade que axuda a vivir. Só se calmo o ruido da raiva, ca forza que queima na gorxa o berrar. Queremos curar a fendedura, olvidar a tristura e voltar a comezar.
pois moitísimas grazas de novo. As tempestades de sal superarémolas e entre outros xeitos superámolas tamén dándolle voz ás familias. Alba Costas comentaba pois a súa procedencia familiar e hoxe esa portavocía correspóndelle a Mariña Paz, neta de Ramiro Paz, preso na illa de San Simón, editor pontevedrés, asasinado o 12 de novembro de 1936. Hola a todos e a todas. Efectivamente, son Mariña Paz, son bisneta de Ramiro Paz Carvajal. O meu bisavó foi asesinado a mans do réxime franquista o 12 de novembro de 1936, como tantísimos outros. Vou vos contar algunhas cousas sobre el. El era de Pontevedra e aprendera desde moi novo o oficio de tipógrafo. Durante a súa vida profesional colaborou en numerosas revistas de corte socialista, ofrecendo nelas un espazo a escritores e poetas para publicar a súa obra tamén, e foi militante do Partido Socialista desde os anos 20. Tendo en conta a súa ideoloxía, xa vos podedes imaginar o que lle pasou ao estalar a Guerra Civil. En xullo de 1936 foi detido no hospital onde traballaba e ali quedou retido para pasar despois pola Escola Normal, que fora habilitada como prisión, e logo por aquí, por San Simón. Do seu tempo aquí, nin eu nin a miña familia sabemos casi nada, pero xa nos imaginamos que non sería moi agradable. O 31 de outubro comezou un xuízo pola súa liberdade, do que foi tachado de propagandista perigoso. Por certo, resultou imposible que saíra inocente, xa que en realidade o seu destino estaba decidido desde antes de que o xuízo comezara. Ramiro foi asesinado no kilómetro 1 da estrada de Campañó ás 7:15 da madrugada, xunto a outros 9 homes. Todos eles loitaran ata o final por defender a liberdade de pensamento e a difusión da cultura para vivir unha vida mellor. A continuación, os seus corpos foron conducidos ao cemiterio de San Mauro, onde nin sequera se puido realizar un enterro. Despois de estar no nicho duns amigos, a familia Estévez, o corpo do meu bisavó trasladouse ao nicho familiar. A súa historia está profundamente ligada ás de todas aquelas persoas que foron represaliadas, oprimidas, maltratadas, humilladas e desprovistas de toda dignidade durante a súa estadía aquí, nesta illa de San Simón. Hoxe un día para lembrar a obreiros, sindicalistas, labregos e catedráticos, aqueles que fuxiron ao monte e os que decidiron quedar, pero cuxo horrible final foi o mesmo. Tamén para denunciar a violencia contra as mulleres, rapadas e violadas, humilladas e torturadas, ignoradas e silenciadas. Vivimos nun momento no que o panorama político e social, a verdade que dá bastante medo. Refírome ao auxe da dereita e, por que non chamalo polo seu nome, do fascismo en todo o mundo. Parece que ninguén recorda a onde levan este tipo de ideas o perigosas que poden ser, o dano que causan. Para eso sirve a memoria, para facernos recordar e non repetir o horror pasado, para facernos seguir a escoller un mundo tolerante no que todos e todas temos cabida, sen importar as nosas ideas, xénero, cor de pel ou identidade ou orientación sexual. Pese a todo o horror e a dor que este nos causa, temos que seguir avivando a memoria destes homes e mulleres que tanto loitaron. A verdade é que agora, estando aquí, o único que podo pensar é que jova, que sitio tan bonito, non? Ainda que xusto hoxe o tempo non acompañe, estamos nun lugar fermoso. Faime pensar en como un lugar no que sucedeu unha traxedia tan grande pode co tempo transformarse nun lugar fermoso, por suposto, sin converterse nun parque de atraccións, como xa dixeron os meus compañeros antes. Un espazo no que podemos falar abertamente das feridas da guerra e a posguerra, compartir as nosas historias, transmitilas entre xeracións, tratar de mitigar o trauma, se que iso é sequera posible, e, sobre todo, seguir a formar unha memoria digna por todas esas persoas que tanto sufriron naqueles anos. Sigamos a construir, aínda queda moito por facer. Que viva a memoria. Moitas grazas. Grazas, Mariña. Pois sí, que viva a memoria.
Imos pasar agora a unha última actuación musical de Alba, Guille e Miguel. E despois xa despediremos o acto. Gracias, Matías. Bueno, este último tema que vamos a tocar hoxe aquí, de parte de Miguel, de Guille e meu, foi toda unha honra estar hoxe aquí. Gracias, Matías, a ti, compañeiros, compañeiras, por organizar isto outro ano máis e por contar con nos para estar este ano neste lado do acto. Nada, seguide falando, seguide contando o que pasou e sigamos facendo xustiza o que está a pasar. Moitas gracias. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore, tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore, e questo è il fiore dal partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore dal partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore dal partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Moitísimas grazas, imos chegando ao fin, procedemos ao encerramento. O primeiro que imos facer é a ofrenda floral co acompañamento de Gaitas pola Memoria. Soará a marcha do antigo reino de Galiza e a continuación pecharemos xa para xusto antes de embarcarmos cara a terra firme, cara a cesantes. Pecharemos co hino galego tamén a cargo de Gaitas pola Memoria. Moitísimas grazas, un ano máis, e esperemos que o ano que ven nos poidamos encontrar aquí con esta illa xa declarada por lei como espazo da memoria que o protexa de todas as barbaridades que se están cometendo nela. Ya lo sé. Joder. Esto se
Claro, todo o rato.